Hola, boa tarde. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de marzo, que se demorou a hoxe día 20, bueno, pois por distintas cuestións que son evidentes, a ausencia da secretaria e, bueno, nesta situación estamos. Cos seguintes puntos do orde do día. Primeiro, dación en conta das resolucións da alcaldía. As resolucións son a do número 13 ao 110 deste ano 2025. Están todas a disposición dos membros do pleno da corporación. O seguinte punto do orde do día é dación de conta da remisión da información económico-orzamentaria do cuarto trimestre do 24 e información presupuestaria e tributaria do 25. Isto incluye os tres informes: período medio de pago do cuarto trimestre do ano 24, enviado 29 do 1 do 25, o informe de morosidade do ano 2024 enviado o mesmo día, 29 do 1 do 25, e o informe de execución trimestral do cuarto trimestre do 2024 enviado o 31 do 1 do 2025, todos en plazo. Punto seguinte da orde do día sería o punto número 3, que é dación en conta da liquidación orzamentaria do exercicio 2024. Un informe que se fai chegar donde en reglas xerais está as condicións que se aproba a liquidación do orzamento municipal do ano 2024, está a disposición de todos os concelleiros e o informe di así, bueno, están aquí extraídas unha serie de frases: que esta entidade local incumpre o objetivo de estabilidade orzamentaria, incumpre o objetivo de regla de gasto, entendido como a situación na que a variación do gasto computable non supera a taxa de referencia de crecemento do PIB, e cumpre o objetivo do límite de débeda pública. E isto despois, máis adiante, veremos tamén un pouco por qué. E este sería o punto número 3, non? Pasamos ao punto número 4, en donde empezamos con aprobación se procede do expediente de modificación de crédito por suplemento de crédito 2025, o número 3. Isto foi xerado por unhas facturas que non se puderon atender no ano 24, 3 facturas do SAF, e quedaron para na conta 413 por un saldo de 152.067 que se van a facer como se di, se van a pagar ahora tan pronto se poida. Claro, o Concello tiña un remanente líquido de tesorería de 293.607,18, dos cuales se van a gastar para estas 3 facturas 152.000, corríxeme se me equivoco, Cristina, 152.067,32. Vou dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, boa tarde. Como podíamos ver no punto anterior, quedaba o saldo de 152.067,32 euros e que quedaban pendentes unhas facturas correspondentes ao servicio de axuda no fogar ás persoas dependentes valoradas do Concello dos meses de outubro, novembro e agosto. Este agosto foi porque a empresa non presentara no seu debido tempo a factura correspondente. Logo debemos destinar en primeiro lugar o superávit que hai na contabilidade para gastos xerais e atender as obrigas pendentes de aplicar ao presupuesto contabilizadas a 31 de decembro, e logo di que tamén o Real Decreto Legislativo dice que cando haxa de realizarse algún gasto que non poida demorarse ata o exercicio seguinte ou non exista no orzamento de corporación, como é o caso, ou sexa insuficiente e non empleable ou consignado, temos que incorporar o suplemento por medio dun suplemento de crédito. Vista a consignación que figura no orzamento de 2003 prorrogado a 2025
que resultaba insuficiente para os gastos de servicio de axuda ao domicilio das persoas valoradas do exercicio 2025. En total, o Concello oblígase a contar con crédito necesario para hacer fronte ás obrigas pendentes do exercicio anterior e para dotar de máis crédito para o ano 2025 para o servicio de axuda no fogar a persoas dependentes que ascende a 260.679,19 euros. Tendo en conta o remanente líquido de tesorería, como víamos, de 293.607,18 euros, e visto que o informe de intervención en sentido favorable con observacións, propoñemos aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos na modalidade de solvente de crédito por o importe de 267.679,19 euros, dedicado para servicios sociales e outros traballos realizados. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Boa tarde a todos. Bueno, a explicación desta proposta está aquí explicada. Vista a consignación que figura no orzamento de 2023 e que estamos no ano 2025. E vostede, ao igual que fai o señor Sánchez, pois sigue con o orzamento do 2023. Claro está, isto pois o que demostra é a irresponsabilidade de quen nos está gobernando. Cando vostede ten que recurrir a modificacións de crédito deste importe, non de calquera importe, ten que empregar o remanente de crédito, bueno, pois o que pon de manifesto, primeiro é que non sabe vostede facer unha previsión, segundo, que o funcionamento normal dunha entidade pública que pasa por aprobar os orzamentos anuais en tempo e forma, vostede omite esta obriga. E ora ven aquí a plantexar a última hora e urxencia facendo responsables aos demais concelleiros da súa xestión. O voto a favor deste suplemento de crédito supón aprobar a súa xestión, pero non solamente no que respecte a isto, sino en todo o que fixo vostede no exercicio 2024. E todo o que fixo vostede no exercicio 2024, pois nós claramente non estamos de acordo. Pero, bueno, vai ter o apoio diario dos homes valentes, polo tanto, supoño que o sacará adiante, e nós, unha vez máis, reiteramos a irresponsabilidade e a desfachatez de quen nos goberna pasándose continuamente polo forro de abrigo calquer mínima norma fundamental que debe rexir o funcionamento deste Concello. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí. Bueno, as empresas teñen que cobrar polos servizos prestados, evidentemente. Extrañounos unha factura de agosto que non a tiveran presentada en tempo e forma, pero non por ese motivo se lle pode deixar de pagar, ademais, a unha empresa que presta servizo a persoas dependentes. De feito, o Partido Popular truxo, cando estaba gobernando, nos 8 anos que gobernou, truxo bastantes modificacións de crédito precisamente para poder pagar facturas que as empresas presentan fora do ano natural, con lo cual, por suposto, imos apoiar. Moitas gracias. Portavoz da Unidade Veciñal. Bueno, boas tardes a todos. Nós tamén, a ver, extrañanos moito que son 3 facturas, unha do 28 de novembro, outras dúas do 12 ou 13 de decembro, que presentou a empresa estes días. Entendemos que as facturas do 12 e do 13 de decembro, pois, que non dera tempo a tramitalas, antes de que acabara o ano, pero a factura de novembro ben se pudo tramitar, non sabemos por que non se fixo o pago, eu creo que daba tempo de sobra. Pero, bueno, tamén, debido á falta de política económica aquí do goberno do PSOE, porque vemos que é un fracaso total. O fracaso vese xa por na incapacidade de facer nos 2 anos que levan gobernando, casi, os orzamentos municipais en tempo. Hai que lembrar aquí a todos que no goberno tripartito do que formaba parte a Unidade Veciñal de Dodro sempre se aprobaron os orzamentos, non pasou ningún ano sin aprobalos. Tamén decir que o que imos facer aquí é levantar o reparo da Secretaría debido á falta de contrato coa empresa
é ordenar facer o pago. Evidentemente, o pago hai que facelo, porque o servicio, como dixeron todos aquí, o servicio está prestado, e dun xeito ou outro, ao final, hai que pagalo. O sea que, evidentemente, votaremos a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Moi boas. Por parte do BNG tamén vemos en este punto unha falta de previsión, a parte do que son as facturas que poden chegar tarde, que, polo tanto, como a sempre fai o BNG por responsabilidade aprobar a sacar adiante o traballo feito, en este caso, por unha empresa. Entón, non é a primeira vez, xa se dixo aquí, que non é a primeira vez que se presenta un expediente de modificación de crédito, mesmo cando gobernaba o Partido Popular con maioría, non? Que acaba de dicilo. Entón, non é o normal que teñamos que ir a unha aprobación de crédito para isto. Esperemos que no sucesivo que teñamos orzamento e ao mesmo tempo que teñamos unha contratación acorde en que non pasen tampouco as facturas como están pasando para poder tramitar en tempo e forma. Moitas gracias. Portavoz do Partido Socialista de Galicia, o seu último turno, por favor. Sí, bueno, agradecer aos diversos grupos políticos o apoio para a aprobación desta proposta e ao mesmo tempo discriminar ao grupo XD, porque, bueno, igual, cando a época de goberno, fixo non unha, sen miles de modificacións de crédito. Eu, antes de pasar á votación, simplemente agradecer a responsabilidade e dicirlle a quen pretende ser protagonista deste tipo de situacións que a situación co tema do servicio de axuda no fogar é complexa para este Concello, complexo para todos os concellos de Galicia, e o pleno de hoxe é prácticamente un monográfico sobre o servicio de axuda no fogar. De feito, 2 puntos máis adiante temos a aprobación do expediente, que espero que tamén sexa valorado coa responsabilidade que se merece este tema tan importante para as veciñas e as veciñas de Dodro, que recordo que teñen que recibir as súas atencións nos seus domicilios e que é un servicio básico e complejo de executar. Dito isto, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase polos votos a favor dos grupos do Partido Popular, Unidade Veciñal, digo para que quede claro, e o voto en contra da agrupación política Xente de Dodro. Moitas gracias. Punto seguinte do orde do día é o punto 5, recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2025. Isto é, hai un informe e a proposta de acordo do Pleno que ven dicindo o seguinte, non? É levantar o reparo para que o que fixemos antes para pagar as facturas se poida incorporar, digamos, no orzamento deste ano 2025, que sería por un importe de, 152.000, non? 152.067,32, non? En todo caso, vou dar un turno a cada portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, bueno, as facturas, como vimos no punto anterior, foron presentados no 2024, corresponden a prestacións realizadas nese exercicio, que non existía o crédito no orzamento, non? Como era correspondente ao de Atende Cares SLU, por os servicios de axuda a fogar, como xa ben decía antes. A do mes de agosto son a que destaca un pouco porque esqueceuse a empresa ou motivos tería para non presentala en setembro, pero bueno. Vemos que o informe de reparo da intervención municipal, dado que se trata de gastos realizados no 2024 sin crédito asistado é suficiente, non foi tramitado o expediente de contratación conforme indicado na Lei de Contratos, procede o seu levantamento por o Pleno e a isto é o que traemos a súa aprobación, sometemos a aprobación por o Pleno mediante o reconhecimento extrajudicial de créditos. Gracias. Portavoz de Agrupación Xente de Dodro. Bueno, simplemente recordarlle que durante os 8 anos que fui alcalde, este Concello sempre tuvo orzamentos en tempo e forma
e desde logo nunca se fixo unha modificación orzamentaria deste nivel e por este importe. As modificacións orzamentarias que se facían, pois, correspondían, pois, normalmente ás subvencións que este Concello conseguía e que obrigaban a pequenos axustes. De logo, nunca se fixo nunca nos cargamos o remanente deste xeito. Pero, bueno, a vista está o que xa anunciamos. É dicir, aquí ven dicindo vostede que é importante. Non, importante non é. Se for importante, vostede teria aprobado orzamentos e vostede teria adicado os recursos que fan falta aos nosos veciños. Importante non é, porque se for importante, vostede non deixaría sin atención sin atender aos nosos veciños en tempo de vacacións, cando collen as vacacións os empregados. Importante non é, porque senón dedicaría vostede máis esforzo a atender ás persoas do que dedica a atender aos cans. Importante non é en absoluto, porque vostede aos nosos veciños e aos nosos maiores non lles importa en absoluto. Se fora mínimamente responsable, no ano 2023, vostede tería axustado xa as partidas, porque vostede está comprometendo partidas e cartos deste ano que o resto dos concelleiros non sabemos ni siquiera a que se van a dedicar durante este ano os recursos deste Concello. Isto non fai unha persoa responsable. Pero, bueno, non pasa nada. Aquí ven acaba de dicir falta de política económica no noso Concello, pero vamos a votar a favor. É que dá igual que haxe política económica ou non. É que dá igual. Eu non sei se Castelao tiña estes principios, ou por menos teria algún. O que está claro é que estas persoas que veñen a prometer o cargo co libro de sempre en Galiza, non sei se é que se están rindo de Castelao ou é que realmente é así a súa forma de ser. Moitas gracias, portavoz do Partido Popular. Nada, ratificamos o dito no punto anterior. Moitas gracias, portavoz da Unidade Veciñal. Nós nada, tamén ratificar o que dixemos, que agora precisamente cando se levanta o reparo e se ordena o pago. Decir tamén que algúns debían de aplicarse precisamente máis ao que dixo Castelao e non falar del, sino facer o que dixo el. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que dicir. Bueno, eu agora tamén vou fazer uso da palabra porque me parece que ten que quedar claro que a diferencia entre facer uso do remanente e deixar o Concello con casi medio millón de euros de pufo cando chegamos aquí no ano 2019, tamén igual en o que decir, non? Nós estamos actuando con unha responsabilidade desde o ano 2019, os dous gobernos que se sucederon, un tripartito e un en minoría que, bueno, que por diferentes causas está facendo un esforzo, e seguro que nos costa a todos, un esforzo persoal, un esforzo económico, precisamente de non malversación e de non derroche de un solo euro neste Concello. Penso que todos somos conscientes e por eso agradezco unha vez máis a responsabilidade da casi unanimidade dos concelleiros deste pleno. Non vou entrar no que se fixo antiguamente no tema da cantidad de remanentes de crédito, nin cantidad de, como se di, de modificacións de crédito que se fixo nas anteriores legislaturas, porque a veces andábamos pola 50 e pola 51. Realmente son dúas formas distintas. Eu agradezco a comprensión e a responsabilidade que demostran os concelleiros en ocasións como esta. Pasamos á votación, por favor. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións ningún. Queda aprobado por maioría. Moitas gracias. Punto 6 da orde do día, que sería a aprobación do expediente para a contratación do servicio de axuda no fogar a persoas dependentes valoradas no Concello de Dodro. Hai unha proposta que se trae ao pleno, que era a defender Timoncho, que antes ven estudiada, vale? Pois vai a defender o portavoz do Partido Socialista, por favor. Bueno, a contratación do servicio de axuda no fogar correspóndese un contrato administrativo de servicios regulado na Lei de Contratos do sector público. A necesidade do acordo ben justificada polas competencias en materia de servicios sociais comunitarios que a normativa autonómica lle atribuye aos concellos.
logo dos informes emitidos polas traballadoras sociais, a memoria justificativa, donde indica no cal se acredita que a insuficiencia de medios para a execución de prestación. Vamos a ver os informes favorables da Secretaría de Intervención, os pregos de causas e expedientes de contratación. Tendo en conta iso, o Pleno da Corporación, propoñemos a seguinte proposta: aprobar o expediente de prego de cláusulas administrativas particulares que rexerá a contratación por o procedimento aberto con multiplicidade de criterios, tramitación ordinaria do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Dodro, con un orzamento de licitación para unha duración de 1 ano, máis unha prórroga, por importe de 1.991.776,20 euros. Segundo, aprobar o gasto por importe total de 387.289,82 euros, IVA incluído, con carga de aplicación orzamentaria correspondente a 22799 do vixente orzamento de gastos. Todo isto queda condicionado á aprobación do suplemento de crédito por importe de 110.374,30 euros. E logo desto, publicar o anuncio de licitación no DOGA da Unión Europea, no DOUE, así como no perfil de contratante na plataforma de contratación do Estado. Portavoz do Grupo da Agrupación Política Xente de Dodro. O Concello de Dodro ten asignadas 2.400 horas mensuais, pero só é capaz de asignar 2.000 horas. Iso demostra o importante que é para vostede a veciñanza de Dodro. Os veciños non están atendidos. Unha mostra máis do que lle preocupa a vostede e tamén a unidade veciñal dos veciños de Dodro. 57 persoas son as atendidas con 2.000 horas. Faltan 400 horas por asignar aos veciños de Dodro. Nada máis e nada menos que o 20%. Casi nada. Din vostedes, a xestión do persoal necesario por parte do Concello sería inviable. Pero eran vostedes e unidade veciñal os que iban a municipalizar o servicio de asistencia no fogar. Eran vostedes. Pero vostedes minten máis que Pedro Sánchez e o señor Ábalos xuntos. E pretenden vostedes facer unha contratación de 2 millóns de euros en 2025 cos orzamentos do ano 2023. E que lle ganan por goleada a Pedro Sánchez. En corrupción, en incumprir a lei, en pasarse todo polo forro do abrigo. Pero para iso sempre terá o apoio do home valente da unidade veciñal, o que está en contra de Altri, pero a favor do recheo de Beixo. O que lle cheiraba depuradora, pero non lle importa que o monte de Beixo se convirta no vertedoiro ilegal máis grande de Galicia. Pero bueno, igual iso é o que quería Castelao para Galicia, vertedores ilegais nos nosos montes. Pero non está solo. Tamén ten vostede o seu carón o Partido Popular da ocasión, que xa o dixo o señor Abuín. Agora sí se pode falar co PP. Claro, cando enganas aos clientes, cando traicionas aos amigos, xustamente é cando podes falar co señor Abuín. Portavoz do Partido Popular, por favor. Si hai unha frase que di que non é o maior desprecio a ignorancia, vamos a ignorar o que di algún portavoz aquí, porque creo que perdeu o norte fai moito tempo. Falando deste tema, si a nos chamamos a atención, as contas non lle deben de dar ben, ou igual non lle funciona ben a calculadora, a portavoz de Xente de Dodro, porque na memoria que nos dan feito pola traballadora social, di que no mes de xaneiro se fixeron un total de 2.223 horas, das 2.400 que a Xunta de Galicia nos asigna. Faltarían 177 horas. Si que nos gustaría saber que nos dixeran a que se debe, porque estas 177 horas non foron asignadas, si se debe a que falleceu algunha persona e non as asignaron a outra nova ou cal é o motivo. A parte deso, vamos a falar do que nos atañe, e a verdade é que despois de 6 anos xa era sin tempo que trouxeran esta contratación,
porque recordamos que este contrato está vencido desde xuño do 2019, fai 6 anos. Viñemos a este pleno en numerosas ocasións preguntando por esta contratación, preguntando cando se iba a sacar. O señor Mariño, que en aquel momento formaba parte do goberno e ademais entendemos que era unha competencia da súa área, cada vez que preguntábamos decía xa ven pronto, xa está hilado. Voltábamos a preguntar, volvía a respostar o mesmo, así que despois de 6 anos, noraboa, por fin o temos aquí e a ver se se saca adiante neste ano. O que sí tamén queremos saber, aparte de preguntar o anterior, é se van a incluílos nos presupostos deste ano e cando vamos a ter os presupostos do 2025. Nada máis. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, bueno, nós vamos a ser consecuentes co que levamos dicindo todos estes anos. Xa no pleno de novembro de 2023, a Unidade Veciñal de Dodro presentara daquela unha moción co acordo de instar ao Goberno Municipal a elaborar unha memoria para ver a posibilidade de municipalización do servicio de axuda no fogar e debatelo nun pleno municipal. O PSOE de Dodro negouse hasta a estudiar a posibilidade da municipalización e tamén votou en contra. Nós aquí, vendo os números que nos traen, seguimos pensando que o servicio prestado polo Concello sería máis económico e máis beneficioso para os usuarios que pasarían a ter un servicio máis personalizado. Hai exemplos de concellos que prestan eles mesmos o servicio e parece que non lle vai nada mal. E non sabemos de ningún que revertera a situación polo mal funcionamento do servicio público. Bueno, por todo eso e polo que levamos dito durante todos estes anos, non van a ter o noso voto favorable para isto. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, vamos a ver, nós desde esta posición dicimos o mesmo que dicíamos cando estábamos no goberno. Mencionouse aquí o mes de novembro por parte da Unidade Veciñal que presentaron a moción. Eu creo que cos números que temos encima da mesa, é dicir, un orzamento do Concello de Dodro de 2,5 millóns non dá para sustentar agora mesmo a unha persoa máis de coordinadora da xornada completa, a un barbeiro 3 horas á semana e 22 auxiliares no fogar, 16 con xornada completa e 6 con xornada parcial. O primeiro que iso que hai que plantear para ver se é posible a municipalización no Concello de Dodro. Xa o dixemos daquela, desde o BNG, e agora mesmo volvemos a decir que é inviable eso da municipalización. Tamén no mes de novembro o BNG lle recordaba ao PSOE que está no goberno que había que levar adiante xa canto antes o prego para licitar o que nos deixara o Partido Popular sin licitar cando chegamos ao goberno no mandato pasado. Iso é así, señora Boga, ainda que non lle pareza, echa así, foi o que nos encontramos nós. O BNG, naquel momento, naquel mandato, fixo os deberes que tiña que facer e así yo dixo ao pleno, chegamos e tan pronto como acabou a pandemia os servicios sociais elaboraron a memoria preceptiva, entregóuselle naquel momento a quen era o responsable de Economía e Finanza e aí morreu o conto, señora Boga. O traballo do BNG quedou feito. Desgraciadamente o PSOE non veu o momento ou non veu a oportunidade ou non veu o momento político para sacalo adiante e estamos agora mesmo cunha alza importante no prezo que se licita tarde, pero licítase e nós creo que eso deberíamos de telo en conta. Por último, o que dan ganas realmente é de dicirlle aos da Xunta, mirade, vinde coller este servizo, porque para 12 euros que lle dan por hora, 12 euros, bueno, ao mellor son 13, son 14, pero o servizo vale máis de 25 euros. Non hai concello en Galiza que poida sustentar, bueno, salvo un concello rico, claro, que poida sustentar este servizo. Xa non falamos da municipalización, falamos dun servizo impropio dun concello como o de Dodro, que, repito, 2,5 millóns de orzamento anual aproximadamente. Agora, miren vostedes que cantidade hai que destinar a servicios sociais
e que cantidade dá para eso a Xunta de Galiza. Aínda así é todo, con todos os peros, nós entendemos que sí é necesaria a licitación canto antes, podía ser antes, non foi, pero ben vida sexa e o BNG sí vai a apoiar. Moitas gracias. Bueno, eu para facer, vou contestar as preguntas do Partido Popular. As horas non executadas, as 177, xa están explicadas aquí no informe, dice, por suspensións baixas en posibilidade da empresa, altas pendentes e outras incidencias. É moi complicado cubrir as baixas dos traballadores da empresa con a celeridade que nos gustaría. Quero dicir, a empresa ten problemas de contratación, ten problemas de servicio e tal. Sobre a... Tiña outra pregunta máis, verdad? Me fixo vostede, non? O dos orzamentos. A ver, agardamos traelos pronto, en cuestión de semanas, en cuestión de días, casi máis de semanas, para este pleno. De feito, tamén explicarlle ao portavoz de Xente de Dodro que o contrato de 1.915.000, se vostede se tuvera molestia de ler o informe de custos, son 600.000 euros por ano, porque se supón que aquí na primeira página xa pon para a duración dun ano máis dúas posibles prórrogas. E en explicarlle tamén que, efectivamente, cando nos chegamos aquí, no mes de xuño do ano 19, encontrámonos coa non prórroga do contrato da empresa. O que era alcalde todavía naquele momento tuvo na súa man, con unha lixeira providencia e co apoio da maioría que tiña naquele momento, prorrogar un ano máis a empresa, non o prorrogou porque non quixo. Nos chegamos aquí o 14 de xuño e a prórroga tiñase que haber producido na primeira quincena de xuño. Cando nos chegamos xa non era posible. O alcalde naquele momento, hasta ese día 14, tomou a decisión que quixo e foi a decisión de deixar ao Concello de Dodro e aos dirixentes que tomaban o relevo o día 14 con unha empresa que iba a quedar en precario. A diferencia deste señor, nós agora mesmo presentamos 3 contratos, digamos, unha licitación dun ano, e se todo vai ben, 2 posibles prórrogas que, polas datas que estamos manexando, serían 25-26 o primeiro ano, 26-27 o segundo ano, que sería un ano electoral, e 27-28 o terceiro ano, para que quen veña a este Concello no ano 27 teña a tranquilidade de atoparse con un ano máis de servicio e de contrato de axuda no fogar. Sobre o tema da municipalización ou non, é imposible, a todas luces imposible, que o Concello de Dodro xestione unha coordinadora da máis e 22 traballadoras deste contrato mínimo, máis todo o que lo leva aparellado, cos medios que ten agora mesmo o Concello. É imposible a todas luces. Incluso concellos máis grandes e con máis medios personais e técnicos están externalizando este servizo. E os concellos que o teñen en propio, moitos deles un porcentaxe importante, porque eu me molestei en falar con eles, pois están cunha situación de persoal bastante máis complicada que a nosa. É un exemplo que poño para que todo se entenda. Unha empresa externa pode contratar traballadoras con certa liberdade, no sentido de que non teñen flexibilidade. Sí. Por exemplo, non teñen que ser de nacionalidade española nin de ningún país da Unión Europea, cando se o Concello contrata unha traballadora, unha das condicións é que ten que ser ou española ou ciudadana dun país europeo. E iso, realmente, para estes servicios estamos vendo que complica... Na memoria que lle pedimos? Que complica bastante. Non fixo pública a memoria que lle pedimos. Non, pero, non fixen pública a memoria, pero estou no contando aquí porque... Estou no contando porque fixéronse visitas, fixéronse estudios e fixéronse moitas contas. Non se plasmou nunha memoria, pero fixéronse moitos cálculos. É imposible que o Concello de Dodro xestione un contrato de 650.000 euros nestas condicións. Entón, polo tanto, por iso traemos aquí a contratación, que, por outro lado, é o que había, é o que está funcionando desde hai bastantes anos neste Concello, e nos parece que a data de hoxe é o que debe seguir funcionando.
Entón, bueno, eu gustaríame que apelando outra vez a responsabilidade, que non é un tema de goberno, nin é un tema de non goberno, é un tema precisamente que estamos sin este contrato, fai o esforzo, se non se saca nesta volta, traerase no pleno ordinario seguinte, hasta que consigamos aprobalo. En todo caso, vamos pasar á votación. Votos a favor desta proposta. 4 votos, os do Partido Socialista e do BNG. Votos en contra, os de Unidade Veciñal 3 e os do Xente de Odro. Abstencións? Pois queda aprobado por 4. Perdón? Bueno, por os dos de Unidade Veciñal, sí. No, pero votou tamén en contra Valentín, Dixen por os 3 votos de Unidade Veciñal e Xente de Odro. 2 abstencións. No, dixen de Unidade Veciñal e Xente de Odro. Bueno, queda aprobado. Sí, queda aprobado. Bueno, pois, punto número... moi ben, bueno, pois nada. Punto número 7 da orde do día. Moción do Partido Popular de superávit presupuestario do ano 2024. Por favor, portavoz voceira do Partido Popular. Actualmente encontrámonos en situación de prórroga dos presupostos xerais do Estado do ano 2023 debido a que non se aprobou unha nova lei de presupostos xerais para o 2025 nin se definiron os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financiera para este ano. Neste contexto, as entidades locais descoñecen a situación na que quedan as regras fiscais para o ano 2025 e, por tanto, descoñecen como se aplicará o artículo 32 da Lei Orgánica 2/2012 de estabilidade presupuestaria en relación co destino do superávit orzamentario, así como a posibilidade de destinar o superávit do ano 2024 ao establecido na disposición adicional 6ª da mencionada lei. Dada a actual situación financiera dos concellos e o retraso do Goberno de España en abordar un novo sistema de financiación autonómica para que, unha vez establecido este, pactar o novo sistema de financiación local que permita ás entidades locales facer frente a un incremento dos prezos dos gastos correntes, así como do capítulo de persoal e prestación de servicios aos cidadáns, é imprescindible determinar canto antes os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financeira que serían de aplicación ás entidades locais no caso de que non se aproben para os novos obxectivos do 2025. Neste contexto, é necesario que os concellos poidan destinar o superávit do ano 2024 nas mesmas condicións que no ano anterior, nos termos que establece a disposición adicional 6ª, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit orzamentario, que van desde a realización de inversións ao pago a proveedores ou amortización de débeda. Polo exposto, solicitamos instar ao Goberno de España a que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locales no ano 2025, nos termos que establece a disposición adicional 6ª da mencionada Lei Orgánica, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit presupuestario, que van desde a realización de inversións, pago a proveedores ou amortización de débeda. Moitas gracias. Eu, antes de darlle paso ao portavoz do Partido Socialista, decirlle dúas cousas. É curioso como que o Partido Popular leva 6 anos demonizando os reais decretos lei e agora dinos que aprobe, que nós instemos ao Goberno de España a aprobar un real decreto lei. Vostedes son capaces de dicir unha cousa e a contraria en prácticamente 20 minutos. Más que nada porque os mismos reales decretos lei que agora vostedes tanto demonizan foron os que se aprobaban con toda a naturalidade durante un nefasto período de Mariano Rajoy e agora volven a vostedes a decirnos que nos pidamos un destes. O Real Decreto para arranxar o que rompeu o Partido Popular con a súa oposición. Unha oposición que ten como único exclusivo obxectivo desgastar o Goberno de España, aínda que se perxudique á xente e aos concellos. A todo isto, eu acórdome que é a Lei Montoro, acórdome que foron os recortes de Mariano Rajoy, gustaríame que vostedes se acordaran e o tuveran presentes. En todo caso, Moncho falla aí, está claro que non. Moncho, portavoz do Partido Socialista. Sí. A Lei Montoro, técnicamente, a Lei de Estabilidade Orzamentaria, puxo un corsé aos concellos. Non se podían gastar os remanentes, entre outras cousas. É dicir, os concellos deixaron de poder gastar os seus cartos para contribuir a alixerar o déficit do Goberno de España e das comunidades autónomas. Non foi a chegada do Goberno de Pedro Sánchez en que empezou a afrouxar ese corsé. Ata a chegada, non? Agora resulta curioso que o Goberno de Pedro Sánchez é culpable dos efectos da normativa aprobada polo Goberno de Rajoy.
Mire, o Partido Popular votou en marzo e volveu a votar en setembro en contra do teito de gasto e da senda financeira para os próximos 3 anos. Os concellos, as deputacións e as comunidades autónomas gobernadas polo PP quedaron caladas, vergoñentemente caladas, a pesar de que esa ocorrencia de Feijóo, como agora lle sucede aos pensionistas e aos usuarios do transporte público, saíulles moi cara. A resultas disto, os concellos saíron tamén moi prexudicados. O bloqueo do PP á senda financeira implicou que os concellos de toda España teñan que facer un axuste de 11.500 millóns de euros entre 2025 e 2026, do que se terían librado de ser un PP un partido de Estado e non vinculado únicamente aos intereses cortopracistas da calle Génova. Así que aquí non estamos falando dunha cuestión abstracta, senón das consecuencias directas dos actos insensatos do Partido Popular no Congreso dos Diputados. Unha vez máis, estamos na Unión Europea para o bo e para o malo. O bo é que chegan recursos como nunca gracias ao plan de recuperación impulsado polo Goberno de España e aos bons fitos económicos deste Goberno, que é o que máis crece de toda Europa. O malo é que hai que cumprir estas estritas normas de rango europea sobre a débeda nun escenario post-pandemia. E en lugar de axudar o PP, como sempre, estorba. Polo que nós propoñemos que a moción unha emenda total para sustituir a parte resolutiva, que sería instar ao Partido Popular a iniciar negociacións inmediatas co Goberno de España para aprobar o teito de gasto e a senda de estabilidade plurianual e, a continuación, entablar as conversas para sacar adiante canto antes os orzamentos xerais do Estado de 2025. É transmitir este acordo á Federación Española de Municipios e Provincias e pedirle tamén que colabore para que saian adiante estas iniciativas, que este pleno considera do máximo interese para os concellos de toda España. Portavoz de... non está? Portavoz de Unidade Veciñal? Sí, bueno, aquí agora xa se ve que temos a moda aquí xa no Concello de Dodo de tirarnos as mocións á cabeza uns aos outros, porque xa se ve que o punto... Bueno, uns aos outros non, entre o PP e o PSOE, porque eu presento unha e eu presento outra. Bueno, a nós parecenos ben, o sea, que se aproba o Real Decreto este e tamén nos vai parecer ben na seguinte do PSOE, o sea que ainda non sei, estamos a punto de presentar nós unha moción de urxencia incluindo os dous puntos, os dous acordos, porque se non sale un que sale outro, polo menos, o sea que nós imos a votar a favor, e do outro, na outra que tiran a cabeza do PP tamén lle imos a votar a favor. Moitas gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que dicir. Un segundo turno, estaba pensando que estaba Sí, pouca cousa. Nada, nós entendemos que as entidades locales prestan servizos fundamentais e servizos básicos. E o importante aquí é que Dodro poda usar o superávit. A min extrañame todo o relatorio que fixo o portavoz do PSOE, pero o que é importante e que vai a repercutir na veciñanza é que estes cartos se poidan usar e poidan revertir nos veciños e nas veciñas de Dodro, e que non ten máis historia. Que me diga vostede que nos insta aos do Partido Popular a negociar con Pedro Sánchez cando Pedro Sánchez non reciba o noso portavoz. Bueno, pois, que quere que lle diga, pero soname un pouco, podo seguir, soname un pouco a risa. O importante aquí son os cartos. Eso de instar ao Partido Popular a que negocie con, o Goberno de España xa ten maioría, en principio, non unha maioría Frankenstein, creo que lle chaman. Nada máis que decir. Moitas gracias, pois votamos, vamos a... Non, xa está, procedemos á votación da moción. No, xa... Ao presentarse unha emenda, debería votarse primeiro a emenda. Bueno, claro, a emenda do partido. A emenda nosa. E se a emenda queda aprobada, xa non se vota a moción, advirto. Sí, a emenda a totalidade. Bueno. Repito a emenda. A emenda... No, xa oímos dese estar. Bueno, votamos a emenda. Sí, pero que quede claro unha cousa, que decir, se a emenda queda aprobada, evidentemente non se vota a moción. Quer dicir, cos votos que a veces hai cousas raras. Vale, claro. Votos a favor da emenda 5, non? Votos en contra da emenda, abstencións 1. Entón, pois queda aprobada a emenda esa. Vale, e agora a seguinte moción, que é a moción do
Partido Socialista de Galicia. Vai unha lectura rápida e breve, porque aforramos todos. Como xa xa atendes todos a moción esa, voume atiñer ao que pedimos, non? Que o Pleno Municipal do Concello de Dodro aprobe instar ao Goberno de Galicia a que se incorpore ao plan de condenación da débeda impulsado polo Goberno do Estado, que permitirá liberar un terzo da débeda autonómica, máis de 4.000 millóns de euros, que poderán ser destinados a servicios públicos e a financiar os concellos galegos. A SEMADE insta aos grupos parlamentarios do Congreso de Diputados a aprobar as medidas que o Goberno do Estado impulsa para facilitar as entregas a conta das comunidades autónomas e que estas poidan repercutir unha parte destes fondos en financiar as competencias dos concellos galegos. Iso era o que se solicitaba na moción, o resto tendos, todos tendes o texto da moción. Portavoz do Partido Popular. A situación de inestabilidade que está a provocar o Goberno do Estado no eido das comunidades autónomas ven provocada pola súa inacción en 3 aspectos esenciais. Estamos xa avanzando o mes de marzo e o Goberno Central nin presentou o proxecto de orzamentos do Estado, como o de Dodro, nin actualizou as entregas á conta ás comunidades autónomas, nin impulsou a revisión do sistema financiero autonómico. 3 cuestións básicas para Galicia que teñen un denominador común. As 3 son responsabilidades do Goberno Central. A revisión do sistema de financiamento autonómico, un asunto no que existe consenso das comunidades autónomas para a súa actualización, constitúe a auténtica prioridade de Galicia. En relación á condonación da débeda ás comunidades autónomas, Galicia non pode aceptar a condonación. Primeiro, porque favorece as comunidades autónomas incumpridoras e penaliza as cumpridoras, como é o caso de Galicia. Segundo, porque non mellora a nosa capacidade de gasto. Terceiro, porque se penaliza a disciplina financiera e a sustentabilidade das finanzas públicas e vulnérase a autonomía fiscal beneficiando as comunidades autónomas que subiron o tramo autonómico do IRPF. Cuarto, porque os galegos e as galegas veríamos incrementado o volumen global de endebedamento dos galegos. E quinto, porque non se trata dunha condonación, sino que é unha mutualización de débeda. O BNG e o PSOE, ao igual que fai o presidente do Goberno Pedro Sánchez, afirman que as comunidades autónomas, para seguir financiando os servizos públicos, terán que aceptar as entregas a conta e a condonación da débeda. Por descoñecemento ou por mala fe, esquecen as regras básicas de financiamento das contas públicas. A condonación da débeda non xera capacidade adicional de gasto ás comunidades, xa que a débeda e o gasto global non pode aumentar en aplicación do principio de neutralidade no impacto do déficit e da débeda pública. Polo tanto, as cantidades condonadas non poderán destinarse ao financiamento dos servicios públicos, nin en Galicia nin nas demais comunidades autónomas. Eses 4.000 millóns de euros non se poderían investir nin en sanidade nin en servizos sociais, por exemplo, porque hai unhas regras fiscais que o impiden. Esos 4.000 millóns de euros únicamente deixarían de ser débeda autonómica para pasar a ser unha débeda estatal. E o que digo o contrario, minte. En Galicia non somos parvos e sabemos moi ben que a condonación da débeda non ten outro obxectivo que contentar aos socios separatistas que sustentan o Goberno Central. Sabe o Pedro Sánchez e tamén o sabe a oposición en Galicia, que inexplicablemente non deixa de defender unha medida que é perxudicial para os galegos e para as galegas e que defenden solo os intereses partidistas. E o BNG, no acordo asignado para investir a Pedro Sánchez, presidente, reclamaron o mesmo tratamento que Cataluña, nunha suposta condonación de débeda. Coa proposta da ministra, a débeda por población asustada a Galicia é casi 1.000 euros inferior por habitante en relación con Cataluña, señor Mariño. Acaso o BNG quere seguir enganando aos galegos dicindo que isto é igualdade de trato? Nada máis que decir. Portavoz de Unidade Vecinal. Pois nada máis, agradecer a capacidade de resume do señor Abuín. E nada, nós imos a votar a favor porque nos parece ben, perfectamente. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, brevemente, porque hai xente aquí moi entendida. Eu simplemente quería única e exclusivamente
falar da condonación é algo así como se temos unha hipoteca e nos din que nos van a perdonar unha serie de cartos de facturas de hipoteca e nos dicimoslle que non. É así, ni máis ni menos. E logo despois o Partido Popular iría a correr, se isto pasara aquí, iría a correr para as outras autonomías nas que goberna o Partido Popular a pedirlle o mesmo a Madrid. Mire, o PP ten un problema enorme, considera que Galicia é un satélite de Madrid, ni siquiera é unha comunidade autónoma. Ten un complexo enorme de dependencia de Madrid. Eso é o que lle fai que estean única e exclusivamente amarrados ao que lle di Génova. Efectivamente, señora Boga, o punto 3 do acordo para que Pedro Sánchez fora presidente do goberno firmado por Ana Pontón e a segunda persoa que se chama María Jesús Montero, firmaron xustamente que en caso de condonacións parciais da débeda adquirida polas comunidades autónomas adheridas ao Fondo de Liquidez Autonómicas, establecemento de medidas análogas para Galiza no marco das compensacións a aquelas comunidades autónomas. Ni siquiera falaban de cantidades, pero sí medidas análogas ás outras comunidades autónomas. É pedir moito o que nós podemos ter como unha débeda menos. Bueno, para defender a moción vai facer o último turno o portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí. O actual modelo de financiamento autonómico foi promovido e posto en marcha polo goberno de Zapatero no 2010. Xa daquela, hai 15 anos, o PP decía que o novo modelo de financiación responde ás necesidades persoais do presidente e a súa debilidade parlamentaria e é necesaria contentar aos seus socios de Cataluña. Hoxe o PP defende aquel modelo e ataca a vontade de modificalo. A condensación da deuda é un punto de inicio para o financiamento autonómico, pois permite ás comunidades autónomas liberar parte da súa débeda. O plan proposto faría unha quita de 4.010 millóns de euros de Galicia, que debe aproximadamente 12.100 millóns de euros. A maioría xerada polos gobernos do PP desde 2009, que triplicaron a débeda de Galicia. Mire, se unha familia que ten unha hipoteca recibe a oferta de que o banco lle condona a débeda nun 33%, debe aceptala ou non? Eso, señora Boga, poderá decirlo. A quita proposta é dun 33% da débeda total de Galicia. Un de cada 3 euros que asumiría o Estado xa non sería débeda de Galicia. Negarse a aceptar a condenación por cuestión partidista e pola posición de Feijóo no Estado é un erro histórico. A proposta inclúe dúas cuestións esenciais para Galicia. O cómputo do modelo faise sobre a población axustada, é dicir, que se consideran as dificultades para ofrecer os servizos públicos que se financian con estes fondos. E dous, forma parte todas as comunidades autónomas do réxime xeral. Lonxe das patrañas que durante tempo se contaron de que os sistemas de financiamento e condonación de deudas se farían só con algunhas comunidades autónomas. A proposta actual diríxese a todas as do réxime xeral. Euskadi e Navarra non, porque non entran no sistema de solidaridade. Esta é unha proposta de Estado que non prioriza territorios, senón que establece criterios para financiar a dotación. Usted falaba que beneficiaba a Cataluña. O PP utiliza dúas cuestións. E mire, é un modelo feito a medida de Cataluña. Dice, Cataluña terá unha condonación do 20%, Galicia do 33%. Se é bo para Cataluña, é ainda mellor para Galicia. A comunidade autónoma que máis débeda se condonará será Andalucía, tamén gobernada por o PP, a comunidade de 18.900 millóns de euros. A comunidade autónoma que máis 30% da súa débeda verá condonada é Canarias, tamén do PP, co 50%. As comunidades autónomas que máis débeda terán condonada por cápita son Andalucía, PP, Comunidade Valenciana, PP e Murcia, PP. Galicia está por riba desa media de condonación. Negarse a aceptar a quita porque outros tamén están beneficiados e como non aceptar unha quita de hipoteca porque ao veciño tamén lle fagan a mesma oferta. É un modelo trampa que non elimina o debate. A débeda seguirá sendo do sistema público. De acollerse ao modelo, a débeda baixará en 4.000 millóns de euros nas contas públicas de Galicia. Negarse a isto é mentir. Hai que falar do financiamento autonómico e non da débeda. Condonar débeda, 4.000 millóns de euros é xa financiamento autonómico e en grandes cantidades. O BNG, tal como dixo o seu voceiro, no acordo de investidura do actual presidente, tamén falou dunhas medidas compensatorias. Foi unha formulación conformista por parte do BNG, que foi o único que entón demandaba. A proposta actual
é en igualdade de condicións para as comunidades autónomas, non con compensacións. Os socialistas facemos unha proposta ambiciosa e desde Galicia traballamos por unha medida que destaca a importancia da nosa comunidade autónoma. Somos os que defendemos Galicia nas grandes decisións do Estado. Moitas gracias. Vamos a pasar á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda aprobada a moción. E agora vamos á seguinte moción, que é a do Partido Popular, sí, do Plan Legal, non? Sí. Portavoz do Partido Popular, por favor. Con data 30 de setembro de 2024, o Consello da Xunta de Galicia aprobou a revisión do Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundacións en Galicia e foi publicado no DOGO 28 de outubro. En este plan establecese o contido mínimo dos plans de actuación municipal ante o risco de inundacións e ou a rotura de presas establece a organización de actuación dos recursos e servicios locais ao obxecto de facer frente ás emerxencias por este risco dentro dun ámbito territorial. Segundo o anexo 2 do plan, o Concello de Dodro está incluído como concello con risco potencial significativo de inundación en varias áreas e ten a obriga de elaborar un plan de actuación municipal. A Dirección Xeral de Emerxencias remitiu fai xa meses unha carta ao Concello informando deste plan e da obrigación de facelo. A elaboración e implantación deste plan municipal implicaría reducir os danos en caso de unha emerxencia, aumentando a resiliencia da población exposta e dando unha resposta coordinada, eficaz e eficiente. É importante contar con el para garantir a correcta coordinación e actuacións ante un risco de inundacións de cara a disminuir os riscos e reducir as posibles consecuencias negativas. Por todo isto, traemos ao Pleno Municipal a aprobación do seguinte acordo: iniciar o procedimento para a elaboración dun plan municipal ante o risco de inundacións. Bueno, vou actuar agora de portavoz do Partido Socialista. A ver, non temos ningún problema en iniciar o procedimento, pero, bueno, recordarlle que estaba revisando aquí o Inungal e nós estamos afectados polo río Ulla e o río Sar, cos concellos de Pontesures, Valga, Padrón, Catoira, Dodo, Rianxo e Rois. Ningún deles ten todavía iniciado nin elaborado o plan municipal do Inungal. Nos iniciaremos, como non pode ser de outra maneira, non sabemos cando teremos, porque, vamos, é un custo que, bueno, que a Xunta, aparte de incluirnos nesto, pois poderíanos dotar de algún medio económico para a elaboración do plan, ou xa postos, podería actuar de responsable solidario cos concellos e elaborar un plan específico e puntual para os concellos afectados. Pero, bueno, dito isto, por nós non habría excesivos problemas en iniciar a tramitación. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, bueno, nós estamos de acordo. Recordarlle ao alcalde que si son pioneiros na elaboración deste plan, imagino que non penalizará a ser os pioneiros, o sea que non creo que teñan problema por eso. E imagino que si é obligatorio... Non o descarte, que cando, bueno, xa falaremos. Imagino que si é obligatorio terá algún tipo de subvención. Esperemos que non lo aclare a portavoz do Partido Popular. Nós estamos de acordo. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, no mesmo sentido que acabamos de escoitar, tamén o que nos gustaría, aparte de facer un plan, porque é moi bonito desde arriba facer un plan, pero se non hai cartos para, ou non hai algún tipo de achega para que se desenvolva un plan, que a mellor sabe cal é a situación, desde logo son os que viron a necesidade de facer un plan para os concellos. Entón, pareceme un pouco extraño que os concellos, cada un de nós, teñamos que facer un plan así, sin máis, sin saber de que maneira podemos contar coa Xunta. De todos os xeitos, o BNG neste sentido sí que vai a aprobar. Moi ben, pois nada, pois eu volver a decir outra vez, perdón, sí. No, pero o turno de peche. No, sí, bueno, pero quería rematar. Nada, por favor, turno de peche e acabo, eu queria decir simplemente. Mire, Dodro é un dos 15 concellos da provincia da Coruña que ten a obriga de elaborar este plan porque ten risco de inundacións. É importante, non dixen que eran 15, pero digo agora, é importante contar con este plan para previr e para disminuir os riscos que podan ter os veciños e as veciñas. O que si lle pediríamos ao goberno local é que actúe coa mesma lealtade institucional que actúa a Xunta de Galicia co Concello de Dodro. Porque, bueno, pouco máis ou menos vostede acaba de dicir que o faga a Xunta. O BNG un pouco máis polo estilo,
pero a Xunta cumpre con Dodro, a Xunta de Galicia cumpre con Dodro, e vese reflexado en moitas axudas de subvencións ou convenios de colaboración que asigna Dodro, a pesar incluso a veces de que Dodro non cumple cos requisitos ou rechaza algunha que outra axuda. E vámolo a deixar aí. O que é importante aquí é ter o plan. Iso é prioritario para previr desgracias para os veciños e para as veciñas. Falar e botarlle a culpa a outros cando ao millor o Concello de Dodro, ou xa non vou dicir ao millor, cando o Concello de Dodro non cumpre, cando a Xunta de Galicia lles dá cartos ou lles dá subvencións ou lles ofrece convenios de colaboración, me parece que aquí directamente o que están facendo é mentir. Nada máis que decir. A ver, bueno, que quedando claro que todos estamos de acordo en que a Xunta nos obliga a facer o plan municipal de acordo en Ungal, nos obliga directamente, e que vamos, con moción ou sin ela, vamos a iniciar o procedimento. Tamén quero que quede claro que a Xunta obliga moitas cousas aos concellos e despois carga cunha serie de custos. Por exemplo, a Lei de Protección Animal, que a pagan integramente os concellos. A Xunta obliga aos concellos do PP e do PSOE a xestionar unha serie de servizos dunha maneira que despois recaen nas arcas municipais. Entón, isto parece unha cousa máis. Simplemente é o comentario. Pero, bueno, se vostede se sinte moi aludida, pois eu sinto moito máis, pero realmente é a sensación que temos moitos de nós. En todo caso, vamos a proceder á votación, se vos parece. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Punto seguinte da orde do día é unha moción da Unidade Veciñal de Dodro, non? Sí. Bueno, presentamos esta moción sobre os vehículos de tracción mecánica, que despois no segundo turno explicarei con máis pormenor. A Unidade Veciñal de Dodro, comprometidos coa loita contra o cambio climático e a mellora da capacidade do aire do noso municipio, considera necesario impulsar medidas que fomenten o uso de vehículos máis respetuosos co medio ambiente. A transición cara a unha mobilidade sostible é un obxectivo prioritario para reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro e mellorar a saúde dos nosos veciños. Os vehículos eléctricos e híbridos representan unha alternativa limpa e eficiente aos vehículos de combustión tradicional, contribuindo significativamente á reducción de contaminación atmosférica e acústica. Ademais, o fomento destes vehículos está aliñado coas políticas europeas e nacionais de descarbonización do transporte, considerando que o artigo 95.6 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, permite aos concellos establecer bonificacións de ata o 75% na cuota do imposto para vehículos menos contaminantes. Propoñemos establecer unha bonificación do 75% para vehículos eléctricos e híbridos. Esta medida non só beneficiará aos propietarios destes vehículos, senón que tamén servirá como incentivo para que máis veciños opten por alternativas de transporte máis sostibles, contribuindo así a un futuro máis limpo e saudable para Dodro. Ante todo o anterior, a Unidade Veciñal de Dodro propón o seguinte acordo: instar ao alcalde de Dodro a modificar a ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica do Concello de Dodro para incluir a seguinte bonificación. Establécese unha bonificación do 75% na cuota do imposto para os vehículos clasificados no rexistro de vehículos da Dirección Xeral de Tráfico como vehículos eléctricos de batería BEV, vehículos eléctricos de autonomía extendida, vehículos eléctricos híbridos enchufables cunha autonomía mínima de 40 km ou vehículos de pila de combustible. Esta bonificación aplicarase de oficio para todos os vehículos que compran os requisitos, previa comprobación no rexistro de vehículos da DGT. A bonificación terá carácter indefinido mentras o vehículo manteña as características que dan dereito á mesma. Moitas gracias. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, vou ser breve. Mire, actualmente parecenos inviable económicamente e agora mesmo beneficia máis, digamos, aos máis pudientes que non poden adquirir ese tipo de vehículos. Nun futuro sí que lle daríamos este beneficio
o de exención do pago de ITV. Portavoz do Partido Popular. Sí. Sin ningunha dúbida, o compromiso e a loita contra o cambio climático é unha realidade na que todos temos que aportar o noso gran de area, pero hai que facelo con coherencia, con coñecemento de causa e comenzar polo máis prioritario e o máis necesario. Fala na moción de que os vehículos híbridos representan unha alternativa limpa e eficiente aos vehículos de combustión tradicional. Eso é o que din vostedes. Saben vostedes que os vehículos híbridos máis asequibles teñen un motor de 3 cilindros de combustión de gasolina? Tamén din na moción que a medida que propoñen servirá como incentivo para que máis veciños compren este tipo de vehículos que propoñen vostedes. Saben vostedes que os vehículos híbridos e eléctricos teñen un custo de 60-70% máis que fai 4 anos, que costan bastante máis. Son conscientes de que a población está reparando os coches antigos que teñen porque a gran maioría non pode comprar un coche híbrido e moito menos un eléctrico polo alto coste que teñen. A cantas persoas beneficiaría a reducción deste imposto se a maioría destes vehículos non chega a 12 cabalos fiscales, con lo cual o imposto é inferior a 40 euros ao ano, e despois de pagar un vehículo tan caro, eu creo que non lles importa demasiado a reducción dun 75% de 39 e pico euros. As estadísticas, ademais, están aí para algo. Cerca do 70% das ventas dos vehículos usados son vehículos de máis de 15 anos de antigüedade, porque a poboación non pode asumir o alto custe destes coches. Se un veciño ou unha veciña compra un coche barato porque non pode asumir o coste dun eléctrico ou dun híbrido, non é máis razoable que se lle axude e se lle bonifique a este veciño e non ao que compra un coche máis caro? E vamos a deixar a pregunta aí no aire. De todas formas, igual os concelleiros que estamos aquí sentados deberíamos de dar exemplo, porque vostedes saben que algúns coches contaminan máis, si os máis antigos contaminan máis aínda, e se son diésel, máis todavía. E, por certo, xa que fan esta moción, deberían de apostar pola eficiencia enerxética e deberían de pedir tamén que poñan enchufes en todas as aldeas para poder cargar os vehículos eléctricos. Nós pensamos que o Concello ten problemas en este momento máis importantes e cousas máis prioritarias onde meter os cartos para axudar a veciñanza. Por exemplo, o primeiro que se me ocurre, pagando as axudas de escolaridade do ano pasado que todavía están sin aboar. E se queremos loitar contra o cambio climático, igual era mellor que nos déramos unha volta polo Concello e nos dedicáramos a recoller papeles, plásticos e basura que se vai tirando por aí e empezar por aí. Nós non imos a apoiar esta moción. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Si, nós temos unha serie de consideracións. Primeiro, entendemos que para levar adiante o que propón a Unidade Veciñal faría falta un informe de viabilidade da ordenanza para iniciar o que piden. En segundo, a ordenanza di no seu artigo 2 que o imposto sobre vehículos de tracción mecánica é un tributo directo que grava a titularidade dos vehículos desta natureza. Polo tanto, non sei como encadralo. É dicir, que se grava a posesión do vehículo, non exactamente que sexa con atracción dunha maneira ou doutra. E despois, terceiro, non menos importante para as persoas que estamos na oposición e que ao mellor algún día optamos a ser elexidos outra vez concelleiros, alcaldes ou alcaldesas, e que coas contas tamén do Concello de Dodro, non distintas de outros, si facemos unha mingua para todos, tal e como di a moción, dun imposto, como se vai a sustentar un concello. En todo caso, sería de estudar incentivos, aparte dos que xa poden ter ao mellor a adquisición deste tipo de coches, que, por suposto, ten unha emisión máis limpa que o gasóleo, pero, como se acaba de dicir aquí, é moito máis contaminante a súa creación e a súa, como se di despois cando non queremos o coche, pois a súa reciclaxe, non? Entón, claro, nós veríamos que ao mellor os incentivos estarían para certo tipo de persoas, como poden ser discapacitados ou mesmo organizacións sin ánimo de lucro. Moitas gracias. Bueno, eu agora vou facer un... Bueno, acaba ti, Xoan Xosé, que tes o último turno de...
Bueno, responderlle aquí ao portavoz do BNG que non é unha mingua para todos os coches, é unha mingua solamente para os coches eléctricos, o que acabo de nomear, que nomeei no corpo da moción. Non é para todos os coches. Xa hai unha bonificación para discapacitados, para os condutores de coches de calquera tipo de capacidade. Xa hai no Concello unha disminución do imposto, unha reducción do imposto. O tema é que o imposto sobre vehículos de tracción mecánica está baseado agora mesmo nos cabalos fiscais. Simplemente nos cabalos fiscais. Desde a unidade vecinal de Dodro considerámoslo injusto, por varias razóns. Vou dicir agora. Debíase basar na contaminación dos vehículos, xa que se calcula segundo a potencia fiscal do coche, que non reflite directamente o impacto ambiental. Isto significa que vehículos cunha alta potencia fiscal, pero baixas emisións, poden pagar máis agora mesmo que outros con menor potencia, pero maiores emisións. Eso está pasando agora mesmo. É o caso polo que presentamos esta moción. Eso é así. As razóns polo que é injusto o actual imposto é o seguinte, porque fomenta a desconexión co impacto ambiental. O imposto calcula segundo o que dixen antes, a potencia fiscal do vehículo, que non reflite directamente o impacto ambiental. Desigualdade entre tecnoloxías. Os motores diésel normalmente teñen maior potencia fiscal que os motores de gasolina. É o que os penaliza no imposto, aínda que algúns diésel modernos poden ser máis eficientes e menos contaminantes que algúns motores de gasolina. Sí. Hai motores diésel que teñen etiqueta ecolóxica, perfectamente. Non incentiva a sostenibilidade. Ao non basearse nas emisións, o imposto non proporciona un incentivo claro para que os consumidores opten por vehículos máis limpos. Isto contrasta con políticas que promoven a reducción de emisións e o uso de vehículos eléctricos ou híbridos. A competencia fiscal entre municipios. A capacidade dos concellos para ofrecer bonificacións fiscais pode crear unha competencia fiscal que non sempre se alinea con obxectivos medioambientais. Isto pode levar a que algúns municipios ofrezan descontos máis generosos para atraer a residentes. Todo o contrario do que fai Dodro, por exemplo, actualmente. Por exemplo, a Coruña ofrece unha bonificación do 75% de maneira indefinida para vehículos con motores eléctricos, emisións nulas ou que usan gas. Santiago de Compostela aplica unha bonificación do 75% de maneira indefinida para vehículos eléctricos. Vigo proporciona unha bonificación do 75% con carácter indefinido para vehículos eléctricos ou a gas. E Ferrol ofrece unha reducción do 50% do recibo de forma indefinida para vehículos que usen enerxía non contaminante. Aquí hai concellos da Coruña do PSOE, de Santiago do BNG, de Vigo do PSOE e de Ferrol do PP. Hai no de todos lados e todos ofrecen bonificacións. Moi ben, moitas gracias. Eu quería facer unha puntualización tamén en calidade de alcalde. Pronto van a ter os voceiros un borrador de orzamentos e non parece razonable que neste momento o Concello de Dodro beneficie fiscalmente a uns vehículos que neste momento, como moi ben decía o portavoz do Partido Socialista, non son os máis usados, nin son os máis demandados pola población do Concello de Dodro. Si que é verdad que este alcalde e este grupo de goberno está intentando constituir unha comunidade enerxética que levaría como un dos puntos. Hoxe pola mañán asistín a unha reunión na FEGAM para a creación de outro proxecto piloto de outro concello en Galicia para intentar constituir a comunidade enerxética que incluso podría levar cargadores gratuitos para todos os usuarios de coches eléctricos. Eso non suporía unha carga, en principio, para as arcas do concello e suporía unha ventaxa para os usuarios que, evidentemente, terían que cargalos donde estuveran establecidos estes puntos de recarga. Non terían un coste e serían todo beneficios e me parece que iso tamén é un punto a ter en conta e é unha das cousas que podería mellorar. En todo caso, nós pensamos que agora mesmo non toca ao Concello de Dodro ningún beneficio fiscal desta índole. En todo caso, vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra.
Abstencións? Queda rexeitada a moción. Hai outra moción tamén que é da Unidade Veciñal de Dodro. Por favor, o portavoz da Unidade Veciñal. Sí, esta é sobre a Eira de Malla a Eira da Malla en Beixo. A Eira da Malla é un espazo no que se desenvolven distintas actividades culturais como concertos, festas da aldea, asambleas e todo tipo de encontros cos veciños. Mesmamente do goberno deste Concello de Dodro tamén se fixeron ali reunións. O estado deste espazo público é de abandono por parte do goberno de Dodro, que só se limita á roza un par de veces ao ano con motivo das festas en xaneiro e xullo. Os bancos que se instalaron fai 15 anos están en mal estado. As faloras que se instalaron tamén daquela están averiadas e faltanlle elementos. O empedrado non está ben rexuntado e as ervas medran sen control por medio delas. Os asistentes ás actividades non teñen onde sentarse cando hai concertos ou conferencias, como se programan habitualmente por parte da Comisión de Festas. Tampouco hai un enganche de enerxía eléctrica para poder conectar alumeado adicional ou calquer equipo de son. O acceso peonil, a parte de ser moi estreita, é moi perigoso debido a unha tapa de sumidoiro no que se escorregaron xa varias persoas. Sabemos que estas deficiencias foron transmitidas ao Concello por registro oficial por parte da Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño. Ante todo o anterior, presentamos os seguintes acordos. Instar ao alcalde de Dodro a elaboración, o alcalde ou o goberno de Dodro, a elaboración dun proxecto de rehabilitación da Eira da Malla de Beixo en colaboración coa Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño, onde se contemple a construción dunhas bancadas similares ás da Eira da Lavandeira de Imo, xunto coas actuacións necesarias para dita rehabilitación. Moi ben, espera un segundinho, vai contestar o portavoz do Partido Socialista de Galicia, por favor. Bueno, primeiramente de indicarlle que sí, estamos de acordo. Estamos buscando a maneira de financiación e agardamos que para o ano que ven poidamos rehabilitar esa Eira da Malla que consideramos que é importante facelo. Portavoz de Partido Popular. Sí. A rehabilitación da Eira da Malla en Beixo foi unha das propostas que este grupo municipal lle fixo ao equipo de goberno para incluílo no pos adicional deste ano. Evidentemente quedou claro que non temos o mesmo peso que vostedes e non incluíron esa obra no pos. Preguntámonos por que non negociaron vostedes esa obra para incluíla cas outras que lle presentaron. No acordo falan de construir unhas bancadas similares ás da Lavandeira de Imo, pero deben de ter en conta que na Eira da Malla 3 das 4 lados son propiedade privada, que supoñemos que yo recordará agora o señor Mariño na súa intervención. No acordo din que o proxecto se elabore en colaboración coa Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño e non coa Asociación Cultural Virxen do Carmen de Beixo. Cal é o motivo de que exclúan a esta outra asociación que hai en Beixo? Sobre todo sabendo que os verdadeiros usuarios, os que máis usan a Eira da Malla, son a Comisión de Festas de Beixo, que é esta asociación, a do Virxen do Carmen. Mais ben parece que queren condicionar o arranxo ás súas ideas e ao seu parecer, mandar desde a bancada, porque únicamente que sesa porque o portavoz de Unidade Veciñal forma parte da directiva desa asociación que vostedes mencionan, porque senón non o entendemos. Nós queremos presentar unha emenda e no acordo, unha de dúas, ou excluir a colaboración ca Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño ou incluir tamén a Asociación Cultural Virxen do Carme de Beixo. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Parecenos ben o corpo da moción. É necesario non solamente a Eira da Malla, todas as eiras, ocuparse delas. É certo que os bancos que están ali pois xa se deterioraron, pero bueno, de levarse a cabo e de seguir adiante a moción, o goberno teria que ter en conta os elementos patrimoniais que hai ali, o chan onde se facía a malla, os erguedeiros e o respeto polo tanto das graneiras. O BNG non lle queda nada claro que pinta a Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño. Non sabemos moi ben, porque é unha asociación de veciños da parroquia e non sabemos se é que a pide a Asociación de Veciños, se este arranxo pide a unidade veciñal. Non nos quedou claro. Gustaríanos que nos aclararan este
porque nunca a mí ninguén me transmitiu, nin a ninguén do BNG nos transmitiu que houbera unha necesidade imperiosa de acometer as obras que agora se mencionan, nin desde a asociación de veciños, nin desde os propios veciños. Bueno, eu xa quedou explicada a postura do Partido Socialista. Bueno, perdona, xa antes un segundo turno. Nada, para poñer unhas cuantas cousas en claro. Quen solicitou por escrito ao Concello foi o arranxo da Eira da Malla de Bexo, foi a Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño, e que na leva solicitando de tempos inmemoriais. Basicamente, tamén dicirlle a portavoz do Partido Popular que a Asociación Cultural, a maioría dos membros da Asociación Cultural pertenecen ou son socios da Asociación de Veciños. E a Asociación de Veciños engloba toda a parroquia. Engloba tamén a Asociación Cultural, que son unha é a Asociación de Veciños, esta é unha asociación cultural. Hai a Asociación Cultural a de Bexo, hai a Asociación Cultural a de Imo, os que fan as festas. Pero a Asociación de Veciños engloba a todos. A Asociación de Veciños son agora mesmo 174 socios. A Asociación Cultural, cantos socios son? 5 ou 6, serán, imagino. A ver, estamos falando de cousas diferentes. O sea que... Unha emenda, ou se quita un, ou se poñen as dúas, esa é a emenda que presentamos nós. Valenos calquera das dúas opcións. Pois, se queren, poñemos tamén a Asociación Cultural de Bexo. Non hai problema ningún. Non hai problema. Quen fixo a petición foi a Asociación de Veciños. Bueno, pero aquí non está facendo a asociación. Bueno, pero non nos veo, a nós, a Unidade Veciñal de Dodro, non nos veu a Asociación Cultural a pedir eso. Disculpad, isto non é un debate. Claro. Por favor. Que é eso? Bueno. Nós presentamos esa emenda. Eu entendo que hai que votarla. Que se engada tamén a Asociación. Ou se engaden as dúas asociacións, ou se quitan e non se pongan. Se quita este, se está. Non hai problema. Non hai problema para que? Para quitar ou para engadir? Xoan, non hai problema para quitar? Xoan, espera un segundo. Non hai problema... Xoan, non hai problema para quitar ou para engadir? Quero dicir que na emenda de Marisol que... Non hai problema para que? Calquera das dúas maneiras. Engádese. Vale. Votamos Bueno, pois... a asociación, a parte de San Xoán de Laíño, engadir a local. De todas maneiras, antes de proceder á votación, emenda incluída, vamos a ver, o Concello, estás instando ao Concello a acometer unhas obras de... No, perdón, non é acometer unhas obras, é elaborar un proxecto. Por eso digo, bueno, a ver. Tampouco é acometerlo directamente. Vale, bien, perfecto, nada. No, vamos a deixar, non perdemos moito máis tempo. A emenda do Partido Popular, votamos a emenda, entonces, votos a favor da emenda. Pois se é por unanimidade, queda a moción tamén aprobada neses termos por unanimidade, pois nada. Ahora mismo hai unha do Bloque Nacionalista Galego, verdad? Unha moción, sí. Portavoz, por favor. Cando queiras. Sí, paso a lela. É unha moción que vai do recoñecemento ás cantareiras de Dodro como transmisoras do patrimonio cultural. A Real Academia este ano dedícalle o Día das Letras Galegas ás cantareiras. Tamén no noso Concello foron moitas as mulleres como no resto de Galizas que cantaron, conservaron e transmitiron parte da cultura que delas herdamos. Non hai campo da cultura galega no que a muller non estivera presente, sen embargo, si estivo nun segundo plano fronte á maior presenza masculina. Moitas foron as mulleres que nos deixaron de algún xeito legado, unhas veces herdado e outras creado. Todas deberíamos saber das nosas mulleres que deron a coñecer parte da nosa riqueza como pobo. Grazas a elas e ás persoas estudosas do noso folclore e tradición, como Guillermo Ignacio Costa, Xavier Díaz, entre outras persoas que recorreron o país incluído Dodro, hoxe atopamos esencias das nosas aldeas espalladas, adaptadas ou evolucionadas polo mundo. Nunca ata o de agora o Concello fixera nada sobre isto. Soamente a Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño fixo chegas no ano 1993. Se cadra a aldea de Dodro,
que máis perpetúa a cultura de cantar, tocar e bailar é Teaio, a xulgar polas grabacións ali feitas a algunhas das persoas que compartiron o seu saber con varios folcloristas que pasaron ao redor dos anos 90. Co risco sempre de esquecer involuntariamente algunha persoa, hai que nomear a Joaquín Romero Rey, cante e baile, Gumersinda Romero Rey, canto, baile, pandeireta, María Rial Iglesias, María do Lelo, cante, pandeireta, Ramona Soto, Ramona de Soto, baile, pandeireta, Manuel Garrido, Manuel de Soto, baile, pandeireta, Carmen Romero Rey, canto, baile, pandeireta. Outras persoas gravadas foron Evangelina Romero Gómez, nacida en 1922, pandereteira, Cándida Garrido Rivas, nacida en 1932, que tocou e cantou, Isaura Garrido Freire, nacida en 1934, sabían cantas, que eran cuartetas, carangas, que é o baile agarrado, danzas, pateados e muiñeiras. Pero tamén noutras aldeas sabemos de pezas por María Sóñora Baleirón da Devesa, Manuela Bondad Seoane de Castro, de Bexo a Señora Concepción de Constante, canto, tradición oral e creación, Asunción Rial, pandeireta e cuartetas, de San Xulián gravadas seguramente en reboiras, Pepa, Elvira e Lola, son só un exemplo da riqueza patrimonial do noso Concello, polo que o BNG de Dodro solicita que se tomen os seguintes acordos. Instar a que o Concello de Dodro programe, co formato que desexe, unha celebración co gallo do Día das Letras Galegas na aldea de Teaio, por ser onde máis testemunhas de cantareiras hai no Concello. Segundo, instar ao Concello a estudar a proposta dunha distinción ás cantareiras de Dodro seguindo o regulamento especial para a concesión de honras e distincións do Concello de Dodro. E terceiro, que o Concello elabore e difunda un bando conmemorativo do Día das Letras Galegas adicado ás cantareiras facendo fincapé nas mulleres de Dodro. Moi ben, portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, estudaremos o tema con agarimo e todo eso. Podía ser moi ben dedicarlle unha praza como a Eira de Teaio, que ahora mesmo está ocupada irregularmente, entendo que podía ser moi ben. Bueno, repito que estudaremos o tema e, por a nosa parte, estamos de acordo. Portavoz do Partido Popular. Sí, señor Mariño, estamos de acordo con esta moción, estamos de acordo con facer este recoñecemento. Este grupo municipal apoiará todas as propostas que sexan reconocer o traballo, o facer, a cultura popular, etc. etc. Iso sí, xa se podía haber acordado vostede destas boas ideas na legislatura anterior que gobernaba e xa podería haberlas levado a cabo. Nada máis. Portavoz de Unidade Vecinal. Bueno, nos felicitamos ao BNG por volver a Dodro con esta moción. Básicamente, estamos a favor da celebración en Teaio, porque, como di a moción, foi nesta aldea onde máis recollidas se fixeron. Aínda me lembro eu, fai 50 anos, que estaba eu de neno ali, pero non sei quen fixo a recollida daquela. Posiblemente foi daquela cando se fixo a recollida da muiñeira de Teaio, que é famosa tamén, que a levan no seu repertorio todos os grupos folclóricos do país. Que posiblemente fora a recollida daquela. Estamos tamén de acordo na distinción ás cantareiras e no bando. Tamén lembrar que a Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño vai facer o día precisamente das letras galegas un homenaxe ás cantareiras, e esperemos que non coincida ca que faga en hora, ca que faga o Concello. Bueno, están todos invitados a ir a ese acto, todos, o BNG tamén. Portavoz do BNG. Bueno, antes de nada, agradecer a todas as persoas que apoyen esta moción, que bueno, creo que é o momento de presentala agora, cando ainda resoan os ecos do 8M, non? Sobre todo ás mulleres. Eu creo que é un momento, puido ser ter ocurrido tamén ao Partido Popular cando gobernaron aquí durante casi 30 anos e non se fixo. En 4 anos dá tempo ao que dá tempo. Entón, agora mesmo, eu creo que é un inicio este feito que vamos agora a defender, quen o defenda, pero eu creo que virán máis, que detrás desta aprobación se consigue, virán máis recoñecementos a Dodro, porque afortunadamente está documentado algo. Si vos parece, pasamos á votación da moción. Votos a favor?
queda aprobada por unanimidade. Alégrome. E agora pasamos ás preguntas. Hai unha pregunta escrita. Bueno, perdón, rogos primeiro. Rogos escritos non hai ningún. Hai algún rogo oral? Portavoz, rogo oral? Non. Vale, bueno, pois preguntas escritas hai unha da unidade veciñal, por favor. Podes lelo. Vale. Segundo os expedientes consultados sobre as obras que se están a facer no futuro matadeiro do Sar, vemos que se iniciaron 3 expedientes sobre outras tantas obras. No primeiro expediente solicítase licencia urbanística para urbanización nos arredores da AC305 e posteriormente renuncia á solicitude de licencia que foi aprobada en Xunta de Goberno na que estaba este concelleiro, precisamente. As obras foron realizadas posteriormente sin que conste a apertura de novo expediente e sin título habilitante. No segundo expediente, en maio de 2023, o empresario solicita licencia de obra para cambio de tellado por un importe de 103.700 euros e fai o pago do icio de 4.400 euros. Non hai aprobación en Xunta de Goberno de concesión de licencia de obras. O cambio de tellado está feito. No último expediente aberto, en agosto de 2023, faise unha solicitude de obra menor para a instalación de placas fotovoltaicas cun orzamento de 160.000 euros e fai un pago de icio de 5.600 euros. O arquitecto municipal emite informe desfavorable sobre a comunicación previa e informa que esta non é válida en este tipo de obras e require documentación adicional no prazo de 10 días. O empresario aporta a documentación, pero non existe novo informe técnico nin aprobación na Xunta de Goberno. As placas fotovoltaicas están instaladas. Tamén vemos que se están a facer obras de apertura de fiestras novas e de peche das existentes, obras de urbanización na contorna da instalación e cambio de maquinaria diversa no interior das naves, entre outras, das que non existen nin solicitude de licencia nin expedientes de obra, que saibamos. Pode dicirnos o alcalde por que non existen nos expedientes abertos as resolucións definitivas da Xunta de Goberno concedendo as licencias e por que non existen novos expedientes abertos das obras que se están a realizar? Pois non existen nas resolucións definitivas da Xunta de Goberno. Non existen nos expedientes as resolucións definitivas da Xunta de Goberno porque entendo que non estará pendiente de información definitiva por parte do Servicio de Urbanismo. E non existen novos abertos expedientes das obras que están a realizar porque non tiñamos conhecimento. Espero poder contestar ya a vostede por escrito a isto brevemente. Alguna pregunta oral agora por orden Partido Popular? Si nós temos dúas. A pista de terra que vai dende a Cruz de Abelán ata Teallo está en moi mal estado e con moitos socavóns por mor das choivas. Aproveitamos agora para solicitar que se arranxe o antes posible e preguntamos se teñen previsto arranxada en breve. Esa pista estamos detrás dela a ver se somos capaces de conseguir financiación. Nos gustaría arranxala en breve, pero eu non son de engañar a nadie. Non en breve. Agader non entraba nas condicións que pon Agader, ese tipo de pistas non entraba, e entón estudiaremos outra maneira, si sabemos costanos que é unha pista utilizada na zona de Teallo e intentaremos... Vai por a regañada, non? Si, é que baixa de... É de terra que baixa de... Intentaremos buscar financiación para poder facela o antes posible. E temos outra. Algúns veciños e veciñas foron testemoñas en varias ocasións de que algún empregado e algún operario municipal realizaron distintos traballos varios na casa e propiedades do señor alcalde. Cobran estes empregados algunha remuneración extraordinaria por realizar os traballos nas propiedades do alcalde? Imposible. O que está dicendo vostede é mentira. Dígallo, por favor, á persona que llo dixo. Minteu como unha bellaca. Ningún traballador municipal traballou na casa onde eu resido nos últimos, vou dicilo ben, 25 anos. Está pouco, non? É que antes ao mellor non teño memoria. Antes non era alcalde, pero non sei. Pero podía traballar no seu tempo libre, que tampouco. Pero bueno, non sei, primeira noticia me encantaría que alguén mo dixera máis claramente. Alguna pregunta máis? Portavoz da unidade veciñal? Sí, eu teño dúas. O pasado 26 de xaneiro, a borrasca Herminia derribou a cruz do cruceiro do Botafal en Teaio, quedando totalmente desfeito.
Segundo a Lei 5 de 2016 do Patrimonio de Galicia, os concellos deben velar pola protección e conservación dos bens catalogados, incluídos os cruceiros, que forman parte do patrimonio cultural de Galicia. Isto implica realizar traballos de restauración e mantemento para garantir a integridade destes elementos patrimoniais. Case 2 meses despois, podenos decir que xestións fixo o Concello para a restauración do cruceiro. Vai a contestar o concelleiro responsable. Trátase do cruceiro de Teaio, do Botafalo, que está ali na entrada. Bueno, está elaborado un informe por o técnico municipal para remitirle a Patrimonio Cultural. Ainda non só cas fotografías que se sacaron e todo, a recollida dos restos da cruz, digamos da cruz, porque ali é un crucifijo, sería, con un Cristo, con non sei o que era, e volveu outra vez que están depositados aí na nave do Concello, e volveu outra vez a fotografiálos para completar ese informe e remitirlos, como se digo, ao Patrimonio Cultural de Galicia. Siguiente pregunta. Bueno, no pasado pleno de xaneiro, ante a pregunta deste grupo sobre a modificación do pexón que afectaría a zona da Revoltiña, o alcalde dixo que isto vai falarse cos veciños en breve, posiblemente a semana que ven. Despois de 2 meses xa falou vostede cos veciños da zona da Revoltiña? Pois sí, falei cos veciños da zona da Revoltiña, falei cos veciños, sí, falei con algún dos veciños, non con todos, falei con algún veciño dos veciños da Revoltiña, falei coa Dirección Xeral de Urbanismo, falei con o Estudio Técnico Galego para ver as posibles solucións para esta. Algúnas se transmitiron a algún propietario desa zona e estamos pendientes de que o urbanismo nos centre as posibles actuacións. De feito, podo adiantar aquí que unha das posibles actuacións é eliminar a zona como urbanizable e deixala como rústico, porque incluso para os veciños sería moito máis vantaxoso. Entón, iso además tería menos coste para o Concello, sería aceptado de xeito inmediato por a Xunta, e o Concello en suelo rústico podría acometer as obras que nos resulta imposible neste momento con esa denominación de suelo. Eso todo tamén se trasladou a algún dos veciños, posiblemente non a todos, porque a verdade que non tuvemos tempo, pero bueno, en principio é o que se pode decir públicamente, e bueno, e é así un pouco, quedaban 3 casas, non? A parte de baixo, sin saneamento, que o problema é, xa non foi agora, senón en outra ocasión, xa se quixo levar ese tema. Sí, vamos a ver, xa noutra ocasión se intentou levar a cabo esa actuación e encontrámonos con eses impedimentos, a parte de Aguas de Galicia e todo, e trátase das 3 casas da parte, digamos, da parte sur, que as que quedaban sin saneamiento, sin tal, porque da parte de arriba xa están dotados dese servicio. E, bueno, como dixo ben o alcalde, estamos neso, a ver se facemos unha modificación pasando o terreo que está ahora mismo está como solo urbanizable a solo núcleo rural. Ou a solo rústico. Eso é. Alguna pregunta máis? Non, eu nada máis que quería animar a veciñanza a asistir á manifestación na Pobra do Caramiñal. Eso non é Perdón, eso, no, perfecto. No, eso en todo caso hubiera sido un rogo no momento dos rogos, pero bueno, portavoz do Bloque Nacionalista Galego, a súa pregunta ahora. Brevemente, que vai facer o goberno do PSOE diante dos Sergas ante o descontento actual previsible sobre a deficiencia no servizo de pediatría para os nenos e nenas do Concello de Dodro? O alcalde, xa como consta, xa se reuniu co xerente da área, expuxemos a preocupación, levamos datos dos menores que quedan sin atención e por parte dos Sergas se comprometeu a ver se o digo ben, a búsqueda activa de un sustituto. Tamén dixo que non esperásemos que fose pronto. Básicamente, eu lamento transmitir aquí as noticias que son as que son. E, bueno, cando dixosenos que non iba a quedar un neno sin atender, que se iban a atender en principio en Padrón, que é unha merma do servicio, tanto para nós como para Rois, e que
Nos Sergas non... Estou transmitindo o que digo, o que dixeron este alcalde. E que por parte dos Sergas non había ninguna intención de disminuir o servizo, que tan pronto puderan se iría a cumplir. Estaremos expectantes e estamos pendientes de que veña alguén. Vale, moitas gracias a todos por vir e levántase a sesión. Vale, eu quero animar a todos os veciños a que vayan á manifestación da Porra do Carmiñal por mar o próximo sábado ás 12 na Porra do Carmiñal.